fomos capaces de facer unha maleta cando sabíamos que nos afastaba da nosa casa por moitos anos. Fomos capaces de viaxar onde ninguén fora antes. Loitar sen entender. Abrirnos paso nunha vida dura e combativa. Fomos capaces de dicir adeus, de ser pai a miles de quilómetros, e nai e pai á vez. Somos capaces de conquistar os mares todos os días e desafiar todas as ondas do mar. Somos capaces de madrugar e ser tres persoas á vez, e sacar unha familia adiante, e sorrir, e gozar. Somos capaces de traballar e estudar e axudar na casa. Somos capaces de sair adiante como poucos no mundo. Como non imos ser capaces de sair adiante en momentos difíciles? Como non imos ser capaces de reinventarnos, de apretar os dentes, de traballar máis e mellor? E sabedes por qué? Porque temos unha fórmula secreta. Tranquila, malo será. ¡Malo será! Muller, ¿malo será? Que sí, que malo será. ¡Malo será! ¡Malo será! Unha fórmula coa que predecimos o tempo. ¿E ti crees que abrirá? ¡Malo será! ¡E gozamos da praia! ¡Estará boa! ¡Malo será! Coa que aprobamos os exames. ¿Qué tal o exame? ¡Malo será! ¡E coñecemos xente! Esta noite, ¡malo será! Unha fórmula coa que atopamos sempre sitio. Xa verás, home, ¡malo será! ¡E atopamos os nosos amigos onde sexa! Non o vemos nin de broma. ¡Malo será! ¡E seguimos tendo fé nos tementos de padrón! ¡Malo será! ¡E coa que confiamos sempre no noso equipo! ¡Salvaremos! ¡Malo será, nen! ¡Malo será! Unha fórmula que cruzou fronteiras. ¡Un añado, haremos caré! ¡Malo será! ¡E seguirá cruzándoas! Este ano teríamos que encher no Baior de Gaiteiras. ¡Malo será! Así que cando teñas dúbidas, ansias ou preocupacións, utiliza a fórmula secreta! ¡Deámonos conta do ben que vivimos! ¡Valoremos a nosa forma de vida! ¡Vivamos como galegos! ¡Que malo será!